Sí, boas tardes. Dende o grupo do PSOE de Moaña, alegrámonos que confíen neste goberno, alegrámonos que confíen neste goberno e neste grupo para defender esta moción, alegrámonos que despois de 4 anos, por fin, o Partido Popular empece a presentar mocións, consideramos que efectivamente hai constancia de solicitudes, donde hai moitísimas esparellas de Moaña que empregan puntos de encontro, por exemplo, en Vigo. Non? Non teño moito máis que recalcar, pero por fin nos alegramos de que efectivamente empecen un poquinho a traballar por Moaña. E decirvos que vamos a apoyar a vosa moción correxindo o acordo.